Que tal? Moi boa noite. Unha entrevista particular que temos esta noite porque atopei creo que a horma do meu zapato. Habitualmente son eu que está cómodo, tranquilo, aquí, entrevistando unha persoa que venga contarnos algo de interese e hoxe case non podo ni empezar porque antes estaba aquí vacilándome, literalmente un compañero de toda a vida, un amigo que estivo moitos anos aquí na televisión, así que imos tentar centrar unha entrevista sen eses previos que tíamos en privado. Fernando, moi boa noite, ele, Fernando Fresco, foi o primeiro director desta televisión, é unha persoa moi vencellada aos medios de comunicación locais, aunque ora xa retirado deles, dende as redes sigue sendo unha auténtica referencia para moita xente. Boa noite, Fernando. Hola, boas noites. Pois dicía iso, quen non coñece a Fernando, coñece os seus vídeos. Fernando é unha cámara de vídeo, Fernando é unhas edicións, uns montaxes, uns traballos. Asociaste moito a iso, malia que ese non foi o teu traballo. Bueno, foi o teu traballo profesional, traballo sigue cho dando a día de hoxe. no, bueno, vamos a ver, eu traballaba en Endesa, Claro. e de feito, hoxe precisamente hai unha hora que me acaba de dicir, oye, que me chegache tarde. Pois acabo de subir un vídeo á rede, que era do ano 94, que precisamente este señor que está detrás das cámaras, con outros colaboradores que teníamos daquela, me estuvo grabando a min, porque era pola entrega de medallas de Endesa, os que facíamos 20 anos, como no meu caso, os de 25 anos e os de 40 anos na empresa. Sin embargo, é máis complicado ter ti diante da cámara, por sempre ti veches detrás, pero eu tío diante da cámara es moi televisivo, Fernando. O sea, ao final, é a primeira vez que teño medo de dicir, vai falar máis que a min, moito máis que a min. No, bueno, é que eu falo pouco. Bueno, sempre tuve fama de falar moito, pero os que falamos moito, xa sabes que nos trabucamos precisamente por falar moito, non? Entonces, eu non sei por onde me queres empezar a preguntar, se queres que che conte de como empezamos, por dicir que as cousas que fixemos antes, pois, home, Isto comezou, na radio e televisión, o que a xente sabe como obradoiro de imaxe, non como televisión. Exacto. Isto era para formar xente. pero para formar... antes do obradoiro da imaxe, bueno, o mellor hai que falar de política. Falado que Pero queres. bueno, aquí houve un momento na política do povo en que o goberno local o formaban Amigos das Pontes e o BNG. En eses intres foi cando se decidiu crear un patroado de radio e televisión. Sin embargo, gobernaba Amigos das Pontes e había votacións a favor de BNG, é dicir, non había un pacto de goberno. Pero ben, para situar. Bueno, como estábamos aquí, sabemos o que pasou, vale? Bueno, digo que gobernaban os dous, vale. E os dous foron os que sacaron adiante, pero o primeiro foi Aquilino Meizoso, que había feito unha nota de prensa donde pedía xente para radio e para televisión. Con Fermín Paz, o BNG como conselleiro. Escoita, iso foi despois. Escoita, nosotros empezamos, había un grupo de xente que emitía por radio desde unha casa do poboado. Con Suar Díaz á fronte. Suar Díaz á Suar fronte, Díaz. exactamente. E nosotros... Eu facía un programa de humor. Bueno, eu eso non había, porque eu facía televisión e eu facía radio, non? Entonces, nosotros que fixemos? Falamos con don Enrique, co cura dos Chaos, e nos deixaba un curruncho que había ali donde tiñan onde estaba Souto, non sei como lle chamaban ali, os arquivos históricos, non sei se lle chamaban... A sede do arquivo histórico municipal, que era aquí á esquerda exactamente. da televisión. Entonces, ali, collía, nos deixou un recuncho cativo, e facíamos as probas de emisión, que botábamos unha antena pola ventana de aí, e despois Carlos e Maseu íbamos mirar ao Bar Venus a ver se sintonizaban a televisión e dicían, oye, dalle aí a ver que é o que podemos ver, de cousas que tiñan grabadas, porque realmente empezamos sin recurso ningún. Todo o que se funcionaba aí eran cos equipos que tiña eu. Entón, claro, xa en aqueles intres foi cando a primeira reunión que houve, estábamos aquí diante do Concello, eu vin a Carlos. E Carlos estaba comigo no equipo de fútbol sala que tiñamos, que tamén já había dito que sabía que xogaba ben, bueno, polo menos tú, mellor que a ti xogaba, pero era dos que xogaban así ben, non? Eu tamén era un que corría detrás do balón máis e todo eso, non? Entonces, dixen eu, oye, e tú para onde vas? E dixeme, bueno, aí que había xente que pedían para a radio e tal, e quería colaborar. E dixen, deixa a radio, vente comigo, vente para a televisión. E dixo, pero deso non sei nada, pero tú tranquilo que comigo aprendes, tú vente que xa facemos un equipo aí, e de feito empezámonos a xuntar aí, entón separouse como a radio e a televisión, e
tú daquela eras un colaborador máis, que era cando se empezou eso. 18 E anos. a mí, das cousas que me tocou foi diseñar, porque me dixeron que eu que sabía algo deste, eu xa había feito algún curso profesional de vídeo. Bueno, un deles que me deu clases que conócelo tú, é Jorge agora. Entonces, cando empezamos, eu fixen un diseño deste plató, tal cual é, como está. Solo nos faltaba colocar as caixas dos huevos como na radio, pero era o que tiñamos que facer. Que pasa? Que despois vosotros levastes todos os cartos, cada presupuesto que facía, eu levábados todo para a radio. Entón, claro, a radio claro que empezou a funcionar moito antes, pero nós, a mí me nombraran, fixeron, se vamos facelo como obradoiro de imaxe. E a mí me nombraron o director, porque era o que lles enseñaba a esta xente. Entón, desde ese momento, o que decidimos facer, digo, bueno, pois mira, para a xente, unha cousa era ter contacto com as asociacións todas da vila e facer cursos de vídeo. Empezamos polos mestres, para que nas propias escolas lles enseñaran os cativos. Entón, bueno, basicamente os que máis estábamos, Carlos e Maseo, íbamos a todos os lados, a todos os colexios a gravar os cativos e facer cousas. De feito, despois empezaron como se chama, María Teresa, no Santa María, empezou cos nenos e manejaban os monecos de plastilina e nós facíamos a edición. E foi como se empezou a facer con ese curso. Despois fixéramos para o público en xeral outros 3 cursos de vídeo. Pero que pasa? Que empezamos a emitir por cable, non había televisión por ondas. Entón, houve un tempo en que nosotros fomos creando moito arquivo, pero non podíamos emitir, non tiñamos a señal para emitir. Hasta que por fin empezamos a emitir por cable, cando se cableou o pobo, e a partir de aí, sí, xa empezábamos a ver, pero claro, sempre había xente que dicía, joder, non podo ver, porque claro, o cable é moi limitado aquí ao núcleo urbano, simplemente. Entonces se mirou a maneira de que pudese chegar a todos, entón debimos tardar entre 2 e 3 anos en emitir de cable e emitir por ondas, porque a mí tamén me preguntaban, ao mellor, na universidade, por exemplo, que nos chamaban da TVG, esas cousas, porque emitimos por cable e non por ondas, non? Entón, era todo en base aos presupuestos que había e como teríamos que facer, non? Entón, cando empezamos a emitir por ondas, foi xa cando empezou xa a máxima expansión. Entón, así, aí empezou a radio e televisión. Nosotros chamábamos daquela, ainda non emitía a sexta, por eso verás en algún... TV7. TV6, ten razón. Que agora a sexta, xa non sei, Carlos non se acorda, pero nosotros... Sí, temos o equipo Fusal que se chamaba así, TV6. TV6. Entón, que pasa? Que, bueno, tiñamos todos moita ilusión, pero, claro, de todo canto gravamos, me preguntas, é que tú sigues emitindo vídeos e tal, e sí, pero está todo moi recortado. Hoxe en día, mitad dos equipos non funcionan, pero están as grabacións aí. Non podemos facer uso delas porque non temos con que reproducilas. Básicamente, as que subo son o da miña cámara ou algún que había sacado eu antes para poder me deixar a Carlos un equipo antes de que se fastidiaran para ir recopilando material, pero todo se ten a súa limitación. Ti deixaches a televisión, Fernando, pero a televisión non te deixou a ti, porque non é o mesmo formato de emisión, igual que foi por cable, igual que foi no seu momento por ondas, tamén estamos falando de que agora se fai por internet, é dicir, o teu é prácticamente a canle de YouTube de Fernando Fresco, é prácticamente unha televisión por YouTube, só que un cachitos a nivel local. Bueno, hai unha cousa, eu ao mellor compito ca televisión das Pontes a nivel local, porque eu pago por emitir. A televisión local creo que non paga por emitir en YouTube. Entón non hai competencia posible, saes perdendo. Saes perdendo onde vestia a competencia. Bien, pero é que porque é o meu hobby, é o meu gusto. E me gusta... Joder, era a anécdota que tiñamos daquela cando empezábamos, é que había moitos compañeiros que decían que, non, a mí non me poñes aí que non quero salir, ou nas imaxes, porque eu sempre que podía, ao mellor había un compañeiro que estaba grabando outra toma desde outro lado, e despois editábamos todo na sala de producción, entón eu trataba de gravalo como estaba traballando ali.
Entón decían, joder, non me metas, digo, pero vamos a ver, eu non estou facendo por ti, muchacho. O día de mañá, cando pasen como agora, os anos que levan pasados, e teñas un fillo, pois préstache, porque a min houve moitos mulleres de algún se morreu, por exemplo, e lle dicían, non, é que teu pai colaboraba, ou o fulanito estaba facendo este deporte, ou tal. E dicía, que va, que va. E entón dicían, oye, non tendrás algo grabado e tal. E dicía, toma, aí se vai. Entón, entón, claro, gusta que lle reconoceren de que sí traballou en eses días, que foi un colaborador máis. Tens moito feedback, verdade, coas emisións que faz, é dicir, a xente reacciona ao momento, chámate, pregúntache pola rúa, pídeche, supoño. Bueno, antes a maioría da xente me decían máis, e algúns que me mandaban mensaxes privados, porque os estaban vendo desde todo o mundo. Desde Australia, desde Asia, de Chile, de México, bueno, en toda a América Latina, ali tiña moitos contactos, porque formei parte dun grupo de editores de Premier, do grupo de Argentina, e claro, ao ter tanta colaboración, pois, todo Dios preguntaba por mí, porque o que facía era, eu poñía un ordenador a compartir imaxes todo con eles, non? De feito, eu fixen un programa para a Asociación de Veciños de Cabreiros, porque sabes que facemos as xornadas interxeracionais rurais, non? Entón, era dunha señora que había migrado daqui de Lousada a Argentina. Entón, era unha historia de vida dela, non? O vídeo está no internet, era a trenza do pelado, non? Entón, nosotros tiñamos o déficit de que non tiñamos imaxes dela de Argentina, tiñamos fotos dela de cando era unha nena que estaba lá, pero eu collín e chamenos por teléfono a algún deles e me mandaron mensaxe, o sea, imaxes foron gravadas expresamente, a casa onde ele vivía foron gravar esas imaxes, non? O sea, ese é o bonito que ten o ter amistades por todos os lados, que podes dicir, oye, mira, estou aquí, se necesitas algo, aquí estou. Hai unha historia paralela tamén entre a televisión local e Fernando Fresco, porque aquí, como te dixe, empezábamos dun xeito, fomos aprendendo prácticamente, vaya redundancia da práctica, aquí houve que chegar con tecnoloxías novas, con medios novos, e a ti pasa un pouco iso, porque aquel Fernando que iba coa súa cámara pesadísima ás costas, a un Fernando que agora fai todo do ordenador, na casa, evidentemente hai que enchufar aparellos a ese ordenador, pero vamos, que ti veches que adaptar as novas tecnoloxías, o YouTube, as redes, aos... Eu sempre era un negado, ainda son un negado para tantos medios que hai agora novos, porque eu era o clásico da televisión analógica, ou a imaxen analógica, non? Entonces, cando chegamos aquí, os controladores de edición, os editores, os reproductores, eran cintas todo. Sin embargo, hoxe en día vas gravar, eu teño unha cámara pesada profesional tamén, que vas con 2 tarjetitas e gravas todo o día con 2 tarxetas. En cambio daquela tiñas que andar cambiando cintas, e o normal cando as que empezamos miñas de Umati eran de 20 minutos. Entón tiñas que andar cambiando, perdías un tempo en cambiar eso e perdías de gravar algo que mellor era importante. Entón, en ese sentido sí que había diferencias. Cando empezaron aquí, xente como como se chamaba? O fillo de María Teresa. Luis Díaz Faes. Luis Díaz Faes, que manejaba aí para facer por ordenador, ele programaba, facía tal, e me dicía, Fernando, tens que aprender a manexar isto e tal. E dicía, sácame de aí, como vou a meterme eu a manexar iso? Bueno, pois cando deixei a televisión, xa sabes porque a deixei no seu día, non? O que fixen foi, pois que digo, pois non pode ser que deixei a maior parte dos equipos aquí, porque algúns ainda están, outros xa se cascaron e tal, pero resulta que digo, joder, eu non me podo gastar agora 7 ou 8 millóns de pesetas en eses equipos. Cando comprar un ordenador para editar, facendo mezclas, facendo todo eso, pois o mellor me valía 3.000 euros. Entón, a diferencia é tan abismal que foi a maneira de aprender, usaba o pinacle daquela, cando daquela que non che chegaba, veñen outros medios e dicen, joder,
agora teñemos que actualizar o Media Pro. Non para Media Pro, agora o Premiere, foi cando entrei no Premiere. E digo, agora xa non cambio máis. Entón, agora sí, o Premiere foi o que vai actualizando cada pouco, entonces, agora traballo co Premiere. Pero, se non, isto sería a repera. Isto foi un grande contedor, esparexidor de contidos, pero tamén un gran formador de xente. Non falo só a nivel, aquela época, Fernando, tecnolóxico, nin técnico, senón mesmo social. É dicir, aquí viña xente que era moi nova daquela, que non tiñan experiencia, ni moito menos nos medios, que aprenderon a iso, a formarse nos medios e tamén a convivir. Aquí había unha comunidade. Bueno, a convivencia era moi boa. Unha comunidade aquí. Aquí, de feito, o sea, aquí cando empezamos, aquí nadie cobraba nada. O sea, houve un momento en que a xente que está agora contratada, ou parte que estaba aquí, que despois foi marchando, algunhas xa se xubilou e todo eso, pero houve que sacalo porque exixían que houvese dentro dun medio que polo que fora tiña que haber personal contratado, como se fora unha empresa, non? Entón foi a maneira de que se saliran as plazas a concurso. Pero o resto, éramos 20 e tantos, nadie cobraba nada, era porque nos gustaba, por amor ao arte. Bueno, algúns dos vídeos que hai que fixeron eles nos cursos, salen eles e facían eles as novas, facían programas de humor, novas e todas esas cousas. O mesmo que me enseñaron a min, en plan profesional, eu lo pasei a eles. Entonces, eso é... Independentemente da televisión, dedicaches toda a vida a gravar, tanto particularmente como de eventos que se interesaban, como de xente que te chamaba ou o que fora, pero, sin embargo, non sei, ata que punto a ti te movía esa actualidade ou te movía realmente a idea que tes agora, que creo que é moi consciente en ti, de arquivar, de ser memoria co que estabas grabando? Bueno, eu houve un tempo en que me era difícil, ao mellor, por exemplo, o de manter tanto material como gravei nos últimos anos, non? Eu estou gravando desde os anos 80, principios dos 80. De feito, eu me acordo que cando empezamos aquí, nunha dos inicios na música que poñíamos, da banda sonora para anunciar, titulábase 1980F. Non, como que se fora o ano que empecé eu, encima era de Fernando, non? É dun grupo alemán, creo que é alemán, que se chama The Commissar. Era moi cañero, porque a mí sempre me gustou moito a caña esa. Que pasa? Que en VHS ou os digitalizas e mantese a imaxe digital, porque xa non ten perdas, ou como teñas en analógico, cada vez perde máis. E cada vez que copias unha cinta, pois xa perde unha generación. Entón, esa xeración xa se joroba. Encima, bueno, eu empecé a subir, pois, mira, tamén publiquei ontes, creo que foi, ou antontes, un videoclip que fixéramos nun programa que, además, facíamos os tres, por exemplo, que era o Planxé, te lembras? Cando tú collías e cambiabas... Vagamente me lembro, sí. Cando cambiábamos un personaxe que tiñas para entrevistar e tal, pois non vai quedar en aberto, porque era todo en directo. Entonces, tiñamos aí na realización, pois dixo, pois teño que montar algún videoclip, e un dos que montei era un español en Nueva York. Te acordas dese? E era de cando sal a miña familia, porque fora no viaxe que fixéramos ali. Pois ese poñeme ali, que é o primeiro que subín á rede, había 18 anos esta semana que se cumplían, pero xa había máis tempo, porque eu metina a posteriori xa, non me metín según o saquei. Entonces, daquela foi cando eu empecé a saber así algunha cosa. De feito, eu non me chamaba Fernando Fresco. Daquela publiquei-no como Manra 54. Manra era como me conocía no grupo Premier, de todo o mundo, non? Entonces, dixo, pois vou poñer Manra, porque a algún o mellor lle fixen un vídeo para que aprendera a manejar un programa o Imagínate, creo que era, ou algo así. Entón, graveino e subino ali para que ele pudera baixar e pudera traballar con ele na súa casa, como fixeron comigo. Aí teño algúns amigos, un matrimonio mexicano, que cando eles se iban deitar,
porque ali coincidía así, o mellor eran ali as 3 da mañá ou así, e eu aquí o mellor eran as 9 ou as 8. Entonces me decía, pon a cámara aí e posme o ordenador e eu che vou dicindo como tens que facer para usar, para facer os primeiros DVDs. Un programa para editar os DVDs. Unha vez que tens todo grabado, para facelo unha presentación profesional. Pois botaron a pila de tempo enseñándome. Entón, eso mesmo que facían comigo, eu tamén o facía nas redes. O canalismo Fernando segue sendo a referencia absoluta na internet local, é dicir, a xente vai buscar os vídeos de Fernando Fresco e moitas veces se sorprende. Non sei se a ti tamén che pasa. Sabes perfectamente o que gravaches, pero estou seguro que a veces chegas e dis, eu tiña isto, pero mira quen estaba aquí, pero mira o que fixemos ese día. Está, recórdalo, velo, pero mellor non o tiñas en mente, non? Chegas a sorprenderte a ti mesmo, co que topas? Con moi poucos, Sí? Pero eu me sorprenden, por exemplo, os que participei, pero non fun eu que gravei. Ajá. Nos que gravei é rarísimo, o mellor eu que non me acordo son as datas. O chiste de planxe de pouco, que non lembrabas. O chiste ese exacto, que fora no último programa de planxe, xusto antes claro, de pues, que está me grabar a min, e Carlos e de sair diante agora. Claro, pois ese sí que me sorprendeu muchísimo. Porque eu sabía outro que había feito a carátula, o sea, a presentación de todos aquí en plan de coña que con Roberto, que se andaba aí a camisa ali de realización, e como estaba Graña, como estaba Eli. Entonces, claro, eso todo sí que me lembro, como non. Ahora, por exemplo, cando dixerades vosotros, non sei se foras tú ou quen fora, hai que contar un chiste cada un. Era o último día e como sorpresa, aparte de que metías preguntas da xente que me preguntaba a min, que o entrevistara antes, sacaravos a todos que estabas detrás da cámara, así. Claro. Que nunca se vos vía. E ese día, pues... Bueno, outro que tampouco sabía, que tamén o publiquei, pero non sabía, atopei no cando estuve mirando cintas para quitar material, era me parece que era a primeira emisión que fixamos, non sei se era por ondas ou por cable, e era o de detrás das cámaras. Que se botábamos a partir de aquí as cartas. Sí, aí, nunha esquina con Isabel, con Miriam. Entón, eu, pois eso xa non me acordaba, claro. Entón, si me gusta, pero eu, por exemplo, hai un vídeo que non sei onde está, pero que se o gravei, o sea, gravei non eu, pero editámoslo en Ferrol. Editouno un rapaz que despois estuvo aquí de director da televisión das Pontes. Mangi. Pois Mangi tiña unha, non sei se sigue con ela, unha produtora que creo que se chamaba Iris, que estaba ali detrás do Concello en Ferrol. Entón, eu había oído falar del, entón collín e dixen, bueno, pois vou a ver se me deixa editar, que eu non tiña con que editar, o sea, facía copias, era pausa e grabación, pero non podías editar nada, non? Entón, colleu e dixome que sí, e era, o vídeo titulábase, bueno, agora casi estamos aquí, agora, que dirán industrias para aquí ou non. Pois daquela pregunta era, celulosas sí ou non? Tú te lembras de Sí. Pois ese vídeo... 87, 88, máis ou menos. 80 e pico era, non sei que cal deles era, pero lembro que se publicou, o sea, se iba a falar do tema, e se botara no Caramba ou Trastoi 4, non sei, ou Trastoi, Sala de Fiestas Trastoi, non me acordo como se chamaba daquela, porque como cambiaron de nomes eso, entonces o puxeran ali como para empezar, eran opinións de determinada xente do povo, e despois había un debate que tiña que a xente a ver que opinaba sobre o tema, non? E o mellor, se o posa a día de hoxe, a mellor algún levabas algunha sorpresa. Seguro. Levas un ritmo vertiginoso publicando, a verdade é que non das tregua. Non, vamos a ver, hai unha cousa, eu agora mesmo faltame un amigo, digo, non é que me falte, digo, faltame un para ter 1500 amigos no Facebook. Teño 1499, creo que son. Eu non sei se son, se non teño que sumarme, xa está, creo que sí. Non, pero para sabelo, ponche ali. Pero da igual, porque en YouTube non fai falta que un se suscriba ao teu canal para velo e en YouTube te suma. Claro, pero é que hai unha cousa. Eu antes, unha das cousas que tiñas era que me pedían amistade moita xente por determinadas circunstancias, non? Entón eu miraba quen era, miraba o seu perfil,
Entón, o mellor a moita xente non lle daba amistade, se non o conocía de nada, e nin tiña amistades en común comigo, as publicacións que facía non eran as que coincidíamos o mellor no tema, entón, eu digo, eu non vou no poñer de amigo, a non ser que el se me presente e me diga, mire, eu sigo os teus vídeos e me gustaría que me colleres de amigo no mensaxe privado, non? Entón, eu collo, pues, doulle amistade, por qué? Porque se comunica comigo para poder compartir esos vídeos, porque senón, antes non che deixaban, tú vías o vídeo, pero podelo ver, pero non che deixaba compartilo. Tú compartíalo, pero o tío que o iba a ver non o vía. Facebook dicíalle que non tiña autorización para ver ese vídeo. Agora é distinto, desde outubro do ano pasado, Facebook, unha das cousas que fixo foi que, en vez de coller e compartir un archivo que eu subín a YouTube, por exemplo, pois eu collo, corrijo ya algunhas cousas que pode ter o que estaba en YouTube, ou se o teño no meu arquivo particular, porque sabes que o vídeo analóxico ten máis líneas que o digital. O digital ocupa todo tal cual, e o analóxico sobrabanlle líneas por arriba e máis por abaixo, de forma que ocupara calquer televisión que se vira ben o tramo de eso, pero como a hora de copiarlo completo, temblaba un pouco a imaxe. Entón, tú ves un vídeo onde se ve esa chema así, quer dicir que foi subido directamente dun vídeo analógico. Entón, o que fai, ao mellor ahora agarro e comprimo e quito esas líneas e emito como tal. E, ao subilo directamente ao Facebook, todo se publica desde outubro como Reels. Entón, como Reels, calquera que seña seguidor meu en calquer medio que hai aí, aparece unha notificación de que Fernando Fresco fixo esta publicación. Pero, o mellor é un dos 380 ou cerca de 390 vídeos que teño subidos a YouTube. Entón, non é que eu ando aí, eu ahora ando moito menos, o sea, o mellor vou un día gravar eu que sei, a Feira do Grelo, o Antroido e tal, pois eso sí, se un gravo hoxe, pois á noite xa o estou emitindo, non? Outras veces, non, porque ao mellor, pois, non sei se debo dicirlo, pero bueno, me está jodendo a policía local, podo dicirlo, que carajo. Porque quero levar o coche para meterme en algún sitio e te multan. Para mí me está dicindo a xente, joder, que están atropellando un por calquer cousa, xa te multan. E digo, coño, eu antes podía collerme, hasta me facilitaban o paso, sabían que iba a gravar algo importante, entón chegaba co coche ali, e agora, que pasa? Teño que ver a cámara cargando desde a casa, macho. Claro, eu agora xa vou pos 80. Digo, non pos 80, porque a partir dos 50 tamén vou pos 80, pero bueno, xa paso dos 70, así que... Unha das cousas que non ten Fernando pero na lingua, xa o vedes, por tanto vou ser valente e facerche a última pregunta, aparte do que che queda por subir, que che quedará moito, que seguirás subindo. Sí, bueno, vamos compartindo, porque é que xente me dixo, se eu, tú imagínate, porque antes me estaban subindo o nivel de amigos, o mellor, que subían 100 amigos o mellor este ano, non? Que me pedían amistade. Pois eu compartía un vídeo dos antigos ou deso, porque eles non o viron. Entón, houve algún que me dicía, oye, non posso, hai que é unha copia, pero é que ao final veno igual, porque a min apareceme as visualizacións que ten, non? O sea, e despois, para moitos vídeos, hai algo tan eso como case ningún dos que gravamos vídeos pode sacar nada por eles. Quero dicir que avísante de que ou non che deixan emitilo, ou dinche que non podes monitorizalo, porque tens que ter os dereitos de todo. Digo, pode ter dereitos da imaxe, pero non da banda sonora. É que tú vas gravar a festa da Fraga, e xa che quitaron todo, porque como esteña sonando ali unha canción en calquer chiringuito, pois xa non che deixan emitirla cos dereitos. Dicía cando empezamos a falar que era a horma do meu zapato, traballei moito nós con el, sabía que ia ser así, que ten dúas cousas, unha que fala moito e outra que fala do que quere, preguntes o que preguntes. Así que niso quedaramos. É porque senón me acabas de dicir que me vas botar agora, que xa acabamos a última pregunta. Pero claro, esa última pregunta iba por dende fora, e me atrevo a preguntarcho, e cuidado co que digas, como ves agora a televisión desde aló? Como a vexo? Cale a tu visión de fora, non digo que a valores, nin que as xures, nin que nada, simplemente é diferente. O Fernando que estaba aquí cada día, que traballou aquí, agora tes outros cometidos na vida, pero, sin embargo, sei que queres moito a este medio, e sí, como bueno, ves de fora? Eu, de feito,
Eu xa non estaba na televisión cando fixemos o plan Xe. Exactamente. Non estabades ninguén, quitando a Carlos. Claro, pero é que eu, por exemplo, para o plan Xe, xa había ido a Cuba 2 veces, e xa fixen algún documental sobre Cuba que se veu na televisión das Pontes. Calquer documental que faiga eu, os que fixen para a Asociación de Veciños de Cabreiros, os emitimos aquí na televisión local. Por qué? Porque para min é unha axuda para a propia televisión, para se non ten medios ou se eu estou grabando unha cousa e a televisión non cubre, porque o que vexo é que están moi limitados. O sea, calquera que veña aquí xa se queda unha cojonada, dice, joder, aquí hai material, pero é que non podes reproducilo, non podes ver nada. E a min o que me choca é que haxa concellais e que lles diga, pero que vades pechar? E me dice, no, como vamos pechar a televisión? Digo, joder, pues parece, a ver se invertides algo para que funcione isto. Entendes? O sea, se tú non invirtes, quer dicir que queres que morra sola. Dice, a ver se jubila Carlos, entonces xa eu menos e tal. E digo, joder, pero que as cousas non son así. Se esperan a que se vaya un, acabase perdendo todo. Digo claramente, eu penso que desde o goberno local todos saben como penso. Como ben que íamos, Fernando, verdade? Con bo ambiente, con bo rollo, e acabas enfadado, Non, digo enfadado porque, joder, se fun un dos creadores, carajo, que... E despois, o sea, pasan os anos, reconócenche o que hai detrás, e, sin embargo, non pensan que o que hai agora vai estar dentro de 20 anos como estábamos agora. Que podía estar, non? Facéndose todas as cousas. Facer programas... Home, eu sei que nos pasábamos daquela, porque a mí pareceme ben, cando nos viñeron pedir se íbamos gravar, dicían, os vellos bailando, os domingos. Bueno, pois un día faz un programa, pero é que despois gustaballes tanto que hasta nos traían eles imaxes boas ou malas para que emitíramos. E dices, joder, eu podo emitir, pero que pasaba? Que te estabas pasando de rosca. Por qué? Porque a nosotros daquela, ao mellor, emitíamos, eu xa non lembro canto, pero ao mellor 2 horas diarias de programación propia, Como un tempo en que se compraron algunha serie, algún programa, algúns videoclips que se pagaban os dereitos de autores, todo, para emitir por audio e máis imaxen. Entendes? Entonces, íbamos gravar os partidos, tú viñas e comentabas en directo dos partidos, e íbamos con 2 cámaras gravando un partido de Ondesa, e nos facilitaban as cousas, que esa era outra, e dicía, oye, mira, queremos facer isto, o que queiredes, porque a xente colabora, se tú lle dices, a xente colabora. Ahora, se non faz ningún caso, se van a un porque lle pagan, no, tú tocache traballar este día e vas cobrar horas extra por facer isto. Bueno, os tempos cambian, as circunstancias están en Fernando, pero aquí estás unha vez máis e sigues vencellado, como dicíamos aos medios, moita xente o coñecería a Hostalería de Televisión, outra xente que chegou a ti a través das redes, a xente máis nova só sabe que hai un tal Fernando Fresco que sube vídeos onde saen os seus avós, os seus tíos, etc. Pero ese é o Fernando Fresco de agora, o Fernando Fresco que sigue vencellado aos medios. Grazas por vir xa ata aquí, e como nos quedou tanto por falar, volve cando queiras. Aquí, bueno, porque do outro lado estás moito. Cando me chames, xa sabes que vim por obligación, porque me dices, tens que vir. Vale, eu non teño problema por vir. Custou convencerte, Custou traerte, Home, custou porque me vas traer cando estou sin dentes. Pois en canto poñas os dentes volvemos. Bueno, pois eu non teño problema, pero tú me debes antes unha a min. Sí, pero eso xa non entra na cámara, vale? Falámoslo agora. Bueno, pero sí, pode entrar de que de facer televisión, non é, porque senón van pensar que estamos falando de outra cosa. O noso contacto foi pola televisión, pero era de amizade. Grazas, Fernando, grazas a todos por seguilo, sabedes que o tedes en YouTube, que tedes a auténtica historia das Pontes a través das súas imaxes, a través dese ombro que debe estar reventado de cargar coas cámaras que cargabas daquela, e eses ollos que estiveron mirando a realidade para contárbola. Grazas, Fernando. Bueno, gracias a vosotros, e a ti en particular por invitarme, claro. Pois boas noites, volvemos mañá. Vai que mañá.